Esta mañá presentábase no Concello a 33 edición do Trofeo de Ciclocross. A proba organizada polo Club Ciclista Barbanza, coa colaboración da Federación Galega de Ciclismo, reunirá uns 400 corredores, chegados dende diferentes clubs galegos, os que se sumarán tamén equipos convidados asturianos e portugueses. Na competición, puntuable tamén para a Copa Galicia, estarán todas as categorías dende promoción a máster, tanto femininas como masculinas. Temos a confirmación de al menos 2 equipos asturianos, 2 ou 3 portugueses, que un deles non é fijo, e toda Galicia, claro está. Supoñemos que en esta ocasión Boiro quedará bastante cheo de persoas de fora, como todos os anos. Dende a Federación destacaron a calidade do circuito de Praia Xardín. Unha participación de casi 400 ciclistas masculinos e femeninos, e aquí todo o mundo está sempre deseando participar neste circuito, porque é un circuito que reúne dúas condiciones moi bonitas, que son mezclar a playa con monte, é unha proba moi rápida, moi técnica, e a maioría dos corredores que queren preparar a temporada do ano que ven de estrada utilizan este circuito como comenzo da súa preparación, porque é un circuito que, inda que non seas un gran especialista do ciclocross, sempre tes a posibilidad de estar aí cos millores. Dende o Concello destacaron tamén a importancia desta proba, do máximo nivel deportivo das que se celebran en Galicia, convidando a xente de Boiro e da comarca a vir a presencial en directo. Animar a toda a xente que veña de fora, das bisbarras, o sea, dos pueblos dos alrededores, de Rianxo, de Pobra, de Ribeira, animar a que veñan aquí, porque estamos falando, eu son de Lí, de Escarabote, igual tiro un pouquiño para a casa, non? Pero creo que é a zona, vamos, máis bonita de Boiro, máis atractiva, o sea, que a proba deportiva vai a ser nun entorno inmellorable, como todos vamos a poder comprobar e disfrutar. A proba arrancará a partir das 9:30 da mañá coa categoría promoción. A entrega de premios está prevista para as 2:15 da tarde.